Bueno, sí, porque o xa me estuvo enseñando aí unhas cousas. Ao final, a experiencia que temos de outra noite é que o éxito está no chascarrillo. Claro, que tamén hai que saber meterlo no seu sitio, porque senón non... Entón, o mellor faltounos ensinarlle ao público un pouco de pel, non? Faltou cacha, o que falta é moita. Xa, pero a cacha tamén hai que saber ensinada, Sí, Sí. seguro, seguro. E recuperar as alusións directas á actualidade, non? Que fixeramos unha outra noite itinerante significa que pode vir público máis variado de moitos máis concellos. Xa, pero iso, o público daqui o mellor non o sabe, non? Hai que contarllo. E moitas veces se fai falta, moito. Sí, levando a outra noite por toda Galicia, pois multiplicamos o número de espectadores o último ano. Por exemplo. Sí, nunca tanto traballamos, nunca tampouco gañamos. O IBE. O IBE. Oíbe. Sempre é difícil inventar todo de novo para cada outra noite. Xa, pero precisamente iso é o que máis valora o público. O que pasa é que despois deste parón é moito máis difícil darlle a cabeza, non? O que temos é que ser conscientes dunha cousa. Cada vez que un espectador o pasa mal na outra noite, porque non ten gracia, o nivel de exixencia cara a nós incrementase espectacularmente. Lóxicamente. É unha cousa lóxica. Levamos moitos anos facendo isto e sen deixar títere con cabeza. Desde que temos o Premio Nacional, a presión subiu unha barbaridade. Bueno, e apostando dende o principio pola música ao vivo, porque agora calquera monta un espectáculo, unha gala, un monólogo, música enlatada e non pasa nada. Tes toda a razón, compañeiro. Entón, ao final, o que temos que facer é... E montar unha nova outra noite. Xa, pero con máis de antes, con máis de sempre, non? Veña, pois hai que poñerse a chamar aos convidados, non? Eu teño pouca batería, Carlos Blanco, Cadaval, eses non creo que podan, que... Mofa Befa, falei con Vítor Befa e iba a falar con Mofa, ou viceversa. E os da Ría non poden faltar. Sí, pero tamén estaría ben que houbera alguén novo, non? Convidar alguén novo. Eu contactei cas mozas da panadería e dixeron que sí, que va ver. Tamén está a xente esa del maquinario que podemos avisar. Que non poden ao final. Non poden, bueno. Pero, oye, e unha sorpresa, non? Para meter no ultrabús. Sí, eso sempre funciona. Eu quero estar no final con Tuti, Ese é un clásico. E a xente é exixente con iso. É arriscado, Bueno, e Varoufakis, metemos a Varoufakis. Varoufakis, un personaxe sexy Varoufakis Varoufakis. pode entrar. Sexy Varoufakis. Sexy Varoufakis. Bueno, agora está super de actualidade Rosa Díaz. 10. Rosa 10. Conseguimos que a xente veña en masa ao teatro. Creamos un cabaré colectivo galego e perralleiro e aprendemos a rirmonos de calquera cousa sen cortarnos un pelo. Pero non tanto como nos gustaría, porque aínda queda moito por facer na ultranoite. Podíamos facer un vídeo parodia este vídeo do PP. ¿Qué os parece? Parodiar un vídeo